O conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, acompañado polo secretario xeral da Emigración, Antonio Rodríguez Miranda, reuniuse hoxe co cónsul honorario de México en Galicia, Alfonso Pereira, en Ourense, onde se inaugurou o pasado mes de xuño a sede do órgano. Poñendo en valor a relevancia do consulado á hora de dinamizar as relacións económicas, culturais e de arraigo entre Galicia e México, trataron as posibles sinerxias no eido da creación de emprego e do impulso ao emprendemento, tamén da atención á diáspora e do reforzo do retorno á terra de orixe. No encontro quedou de manifesto que a comunidade galega en México representa preto dun 8% do total da cidadanía española residente no país azteca, mentras a comunidade mexicana en Galicia supón máis dun 3% da que vive no conxunto estatal. Neste senso, o conselleiro puxo de relevo o papel do consulado á hora de atender e representar as cidadás e cidadáns mexicanos residentes na comunidade, ademais de actuar como ponte de unión entre Galicia e México.